A Pobra do Caramiñal volverá a celebrar o Día Mundial da Poesía cun recital aberto á participación da veciñanza. O acto terá lugar este venres no auditorio da Biblioteca Municipal e contará con autores da contorna e cunha actuación musical especial. O Concello da Pobra do Caramiñal organiza este venres 20 de marzo a terceira edición do seu recital polo Día Mundial da Poesía. A cita será ás 8 da tarde no auditorio da Biblioteca Municipal. Unha actividade que este vai a ser o seu terceiro ano e as segundas dúas edicións a verdade é que tiveron moitísimo éxito no noso concello, tuvemos as salas repletas, a verdade. O evento contará coa participación de 4 voces da poesía actual, Andi da Fonte e Sara Dieste, ambas da Pobra do Caramiñal, Melina Parada, de Ribeira e Jonathan Jorge Guille, de Lugo. Durante o recital compartirán diferentes textos e creacións poéticas co público asistente. Solemos traer poetas da nosa zona. Primeiro sempre pensamos tamén que ten que haber alguén do propio concello. Este ano temos dúas rapazas da Pobra que nos fai moita ilusión, que é Andi da Fonte e Sara Dieste, e tamén temos a unha rapaza de Ribeira, Melina Parada, e temos un rapaz que ven de un pouquiño máis lonxe, que ven de Lugo, que é Jonathan Jorge Guille. A velada tamén incluirá unha actuación da soprano Esperanza Mara, que achegará un toque musical á celebración. Vamos a ter a participación, como os anos anteriores, de Esperanza Mara, non? Con esa voz que ten ela, con esa posta en escena, porque ela tamén se traballa ese día e o prepara para cada escritor e escritora. Segundo explicou a concelleira de Cultura, Patricia Lojo, esta iniciativa naceu co obxectivo de poñer en valor o talento da contorna e achegar a poesía á veciñanza. Ademais, o acto serve cada ano para dar a benvida simbólica á primavera. Isto é un recital, pensamos que, ademais, é como o comenzo da primavera. Sempre abrimos un pouco a primavera, que este ano, ademais, temos moitas ganas, porque necesitamos sol todos. E sempre abrimos un pouco co Día Mundial da Poesía. A actividade rematará cun micro aberto, no que as persoas asistentes poderán subir ao escenario para ler os seus propios poemas ou compartir textos doutros autores.